vai de casa en casa o motor da malladora, ou malla para todos na eira común, e ao cabo da xornada chegan as risas e veñen as troulas. Xúntanse os segadores en rogas de homes e roldas de mulleres, e a canseira do día non é quen de minguar a festa no lusco fusco. Congrega a matanza ás familias que devecen polas febras, se cadra cunhas mazás asadas na manteiga e polos raxos servidos ao quente e ben regados polo viño da casa. Se te xuntas e hai colleita, o traballo é unha festa. Ti vas a axudar o veciño, e despois vas ao outro, e despois vas ao outro, e despois vas ao outro. A matanza era preciosa porque se poñían de acordo todas as casas do lugar. Ir a ver os porcos era un espectáculo. Irlos a matar era outro espectáculo. Aquelas labores de axuda mutua, casi de cooperativa, que se facían, por exemplo, para facer a sega de erva seca das casas importantes. Entonces, os gadañeiros e os de erva seca, os que facían os palleiros, os transportes. Había as labradas, chamábase as labradas. Eu botaba 5 veigas, o outro botaba 3, e ademais o tamaño das veigas, unhas son máis grandes, outras máis pequenas. E iban todos. Ai, mira que teño que ir para fulano, mira, tal día bota fulano, tal día bota este, tal día bota aquilo, xa se controlaba todo aquilo. Non podemos votar porque vai votar fulano. E entón iban todos xuntos. E depois para facer os palleiros tamén, se facían os palleiros de palla, e aí traballaban as mulleres e máis os homes, pero bueno, os que iban arriba dos palleiros, que facía o palleiro de arriba era o home. Xuntábamos toda a parroquia, axudábamos aos outros, xuntábamos unha romaría de xente nunha eira, e veña a mallar, uns a axudar, outros a meter mallas, outros palleiros, outros tal. Ai, sí, neso do palleiros, sí que lle daban tombos ás mulleres, os homes, e outros iban e botabanlle palla por encima, sí que deso sí que había algo. Pero bueno, as mulleres tamén xa andaban con vista porque xa ningunha se acercaba moito á palla porque senón viña un home empuxaba e iban outros a botarlle palla por encima a se cadra un home máis unha muller botabanlle palla por encima deles, non? E iso a xente disfrutaba neso. No verán era unha festa, era unha festa porque viñan todos os veciños a axudar a segar o prado. E entón había unha colaboración entre os veciños extraordinaria. Ainda pasábamos ben ir axudando os veciños uns aos outros, pasábamos ben. Porque un contaba un chiste, outro contaba outro chiste, outro facía calquera tontería. E mira, pois traballando, estabas divertida. E facíanse unhas comilonas tremendas. Eu recordo mil cos que segaban no prado, levábanselle ás 11 da mañá, xa unha cousa para tomar ás 11, dicían, e despois un xantar, unhas empanadas a mellor de raxe, tal, é unha comida boa. Miñas tías tiñan unha tixola moi grande que se facía para cando había moitos obreiros na sega, na malla e tal, pois nesa tixola moi grande que a teño hoxe eu de recordo, pois facíanos unha tortilla desas con lixos de touciño, con cebola, con todo que se cadrara así de gorda. E veña auga, e veña os cachos de pan, e veña a mallar, e veña así uns aos outros, e así botábamos a vida, uns atrás dos outros, e agora non hai malla ni nada, veñan con pan cocido, comer nada máis. Vas a axudar o veciño, despois vas ao outro, e despois vas ao outro, e despois vas ao outro, hasta que deixes que tes xente suficiente para a túa malla. E era un espectáculo bonito porque traballaban como mínimo 20-30 personas en cada malla. E isto era costume que uns axudaran aos outros, como se foran a lei. Moitos, inclusive, ainda iban polo pouco que podían dar. Ou mellor un vaso de viño, un caixa de pan, ou o que fora, non? As mallas iban cos antigos aperos aqueles que se balanceaban e dabanlle para sacar o trigo da espiga. Había que combinarse 3 dun lado e 3 do outro. E os golpes tiñan que cair, non... Daqui vamos 3, non é facer pum, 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 non. Pum. Había que...
O golpe era un solo, dun lado e do outro. O golpe era un solo, e entón, cando aquel golpe caía ben, aquel golpe facía sonido, e entón había algúns que decían, ese que está ben, ese que está ben. Unha pequena diversión, está ben. Que despois xa ascende o mozo, empezando a ser mozo, xa veu a máquina de mallar, empezouse a mallar o trigo. Xa non a facían coas mazorcas, xa. Iban separando a palla do trigo, o trigo xa salía, entonces recollían. Tiñamos que ir a lavar así como a medio kilómetro de distancia ao río tamén, a un río. Iba a lavar a roupa de todos, como eu era maior, se iba a mamá iba, nós íbamos traballar a outra parte, e senón eu iba a lavar todo. Xa non había moito que lavar, había pouca. Despois duraba pouco porque gastábanse as uñas a máis a roupa de flotar contra o lavadoiro, porque xabón botábaselle pouco, porque traías un pedazo de xabón de lagarto e tiña que ter para toda a semana, para lavar a roupa de 7 ou 8 personas. Meu avó fixera un lavadoiro grandísimo en donde podían estar 5 mulleres a lavar e además con moita auga. Pois a roupa tiñan que che vir e axudar a buscala, porque xuntáronse 2 bañeras de roupa e ti non dabas traído toda. E había outra veciña, iba tamén lavar, se vesti no verano, ajou a miña roupa. Xa ajou, a ti ajou a miña se vesti antes, así costas cousas. E en baixo lavábamos na máis 2 veciños. E eses 2 veciños estábamos enfadados e non falábamos nada. Eu estaba aquí detrás, outra estaba diante, outra estaba diante. Pero a que estaba ali era moi gorda, Maruja Asturiana. Era moi gorda. E a outra era delgadiña, a señora Mercedes, non sei que conto lle iba a contar, que non quixo que eu oíra a nadie. Tamén se puxo, que foi de cabeza ao río, a delgada metendo no medio do río, e a outra estaba no lavadero. Afocaban seco. Oye, non podíamos falar, porque empezamos todos a rirnos de semejante maneira, que ya non podíamos falar para nada. E despois dicíamos, encheu o río. Enchea, si que era gorda. E que delgada non creo que enchere. Íbase tender ao monte, aos toxos, e poñíanse todas as sábanas en riba dos toxos, no monte, e secaban ao sol. Cheiraban que era unha verdadeira preciosidade. Estaba a roupa máis limpa que a que levades agora po cordel. Todo aquel, inda que fora prove, mataba un porco. Pois eu, na miña casa, matábamos 3 a 4 cerdos. Cheguei á casa dos meus sogros, tiñan 2 cerdos bastante competentes. Era algo que iba entroncado á familia destas comarcas. O porco era o alimento que tiñan todo o ano. O que era a labor de botar adiante a matanza era un verdadeiro vale. Ir a ver os porcos era un espectáculo. Iros a matar era outro espectáculo, a forma de que un matador lle metía o cuchillo dunha maneira ou doutra, como sangraban, como cortaban, que algúns eran verdadeiros artistas. Matábase, chamuscábase, bueno, todo preparábase, metíase unha cebola así un carozo aquí onde se desangraba, con unha bañera limpia, un pauciño limpio, con unhas corteciñas aquí na punta, romixendo a sangre. Acordo cando era rapaz e tiñalle un medo ao porco. O meu pai, que en paz descanse, colgaba-o así nunha vija, desde que o mataba, e despois nós tiñámoslle medo. A min o que non me gustaban eran os berros dos porcos. E que non me gustaban, tiña que irme para o monte e tapar os ouvidos, porque resulta que eu estaba cos porcos moitas veces e despois tiña que velos como os mataban. A matanza era preciosa porque se poñían de acordo todas as casas do lugar.
non se mataban todos xuntos, porque era moita cousa. Sabe, mellor dentro dun mes matabas o outro, ou antes de se acabar a luna de San Martiño matabas o outro, ou eso. Porque había que facela así para aproveitar o fresquío, porque non había neveras. Entonces, todas o fresquío que se sacaba do animal, pois había que repartilo, porque non se daba comido e estropeábase. E tú dabaslle tal fresquío a este, e este, cando fixera a súa matanza, dábache o tal fresquío aquí. Ai, a matanza era a divertición, era un banquete, era un día de pasar ben. Facíase a festa dos rixóns e aí viñan os familiares. Facíase unha costilla, naquelas brasas no fuego, nunha barreña ou nunha pota. Recendía aquela costilla, aquelas patacas. E todo o mundo picaba encima dunha tabla, con un cuchillo, eu poñía os rapaces tamén, a que picasen ali. E cando lle salía así unha ferviña, deixanos botar esta ferviña encima da plancha. Botade, botade. A planchiña da cociña de ferro, ben limpia, botaban ali. Que sabor tiña. Eu recordo xa de neno, tiñanos moito mérito cortarlle o rabo ao porco cando tiñan pa chamuscar, que se chamuscaba para sacarlle o pelo. Entonces o matador dábanos o rabo do porco e sabíanos, non sabía nada, pero sabíanos bárbaros rapaces. O cerdo facía as morciñas, botábase azúcar, pasas, fariña, pan, e despois enchíase a tripa, cocíase na agua e despois poñas a secar no lume e despois comíase fritas. Na miña casa morcillas non se facían, pero enchíamolas con fariña de millo e botábamos unhas uvas pasas e un pouco de azúcar e aquilo sabía a gloria. Era festa. Ao matar o porco, a matanza do porco era festa.